Tampouco están para bromas no Pontevedra. O equipo ocupa posto de promoción de descenso e onte en Pasarón houbo algúns berros en contra de Lupe Murillo. Pero por aí, por criticar a presidenta do club, Luisito non pasa. Hai que ter unhas pelotas moi grandes, e hai que ser uns puñeteros desgraciados para cantar Lupe vete ya, Hai que ter huevos, Hai que ter huevos. Que se non é por esa señora, aquí non estaba de ningún, Ningún. Estaba de todos na casa. E isto derrumbado. Busquemos explicación ao desencanto de algúns afeccionados. Isto é fútbol. O Pontevedra non gaña dende outubro. Só logrou 6 puntos de 27 posibles. E ao final do encontro houbo quen dixo: Lupe, vaite xa. Que se cante Lupe vete ya por toda a mierda que hai por detrás deste club. Hai que ser sinvergüenzas, Porque isto é unha puñetera injusticia. Isto non se hace. Non se hace, joder. Hostia, unha tía que pon 700 e pico mil euros, 800 e pico mil euros, que tuvo que ir a Hacienda e poñer pasta do seu bolsillo para poder asistir ao Pontevedra e lle din Lupe vete ya. A mí non me jodades, hombre. Con Pasarón case baleiro, escoitouse o de directiva dimisión. Pero isto non é xusto. E moitos dos que lle levantades a man por detrás, metedelle puñalada tras puñalada. E iso non é xusto, porque non é de recibo. Agora aparecen todos a querer coller o Pontevedra. Por que non colleron antes? Luisito censurou con furia os afeccionados críticos, pero horas despois desculpouse no enxogo. Vaya que quede claro que eu pidolle 1000 perdóns da maneira que me expresei a esa xente que eu son super querido por eles, Pidolle 1000 perdóns. Desculpas, pero insistiu. A presidenta é intocable. É un club cunha aureola tremenda, é un club enorme, pero a realidade é que se esa muller, ca súa familia, non pon os seus cartos, Pasarón podía non ter para facer edificios, pero o club desaparecía.